O de Cualedro foi un dos moitos incendios que devastaron a provincia de Ourense no mes de agosto pasado. Neste caso pillounos en plena celebración das festas o que obrigou á cancelación da orquestra. Os músicos reclamaron xudicialmente o seu caché e para evitar ir a xuízo, a Comisión de Festas chegou a un acordo. Acabaron pagando 4.000 euros. O lume comezou a ameazar Cualedro o 13 de agosto. Tan só un día despois, e vendo que a situación empeoraba rapidamente, a Comisión de Festas decidiu suspender os festexos. Comunicáronllo á orquestra que os emprazou a falar máis adiante para atopar unha solución. Ao inicio queriam fazer a festa para setembro, outubro. Eu disse, mira, para essas festas é-nos impossível, porque a gente marcha toda do povo e não temos gente no povo. Eu garantizo-vos fazerem já para o ano, ou dentro de 2 anos, ou dentro de 3. E eles a toda a costa que não, e não chegamos a um acordo. Então foi quando nos denunciaram. O caché da orquestra eran 16.000 euros, dos que finalmente a Comisión de Festas pagou 4.000 nun acordo extrajudicial. Os veciños apuntan que a suspensión das festas era inevitable ante o avance do incendio e non contaban con verse nunha situación como esta. Nos 3 días, podoche dicir que poden vir tranquilamente 8 actuacións, entre gaiteiros, charangas, grupos, outras orquestras, discomóviles. Ninguén pediu nada. Deses naide pediu nada, todo o contrario, ofrecéronse para botarnos un cable se facía falta. Entonces, isto sí que nos molesta, nos indigna e nos enfada. Parece que xa estaban avisados de que non se podía montar por as circunstancias que había. Entón chegamos ao punto que queren cobrar ese diñeiro, pois eu vexo que non me colle na cabeza, Pola outra banda, a empresa di que ante a falta de acordo para unha nova data pediron primeiro a metade do caché para repartir as perdas entre ambas partes. Finalmente, aceptaron os 4.000 euros de indemnización e non ir a xuízo. Explican así o porqué da súa decisión de non renunciar aos cartos. A orquestra traballa entre 70 e 80 bolos cada ano. Cada un é importante, pero do 15 de agosto é fundamental. Os músicos de Orquesta Costa Dorada, os músicos, o montaxe, o equipo técnico, absolutamente todos cobran, independientemente dos bolos que se fagan, porque teñen unha nómina, e todas as empresas teñen uns custes fixos, independientemente de que se realice o bolo ou non. En Cualedro celebran este ano por vez primeira unha carreira popular nas súas festas coa que contan paliar parte dos cartos perdidos o ano pasado. Ilusión din non vai faltar, aínda que o presuposto teña que ser algo máis axustado.